Benvidos a este espazo da Fundación TI realizado coa participación de alumnos da Escola de Imaxe Son. Nos primeiros minutos do programa coñeceremos a familia dunha parroquia de Mondoñedo que sairá do illamento que leva meses sometido por un derrube de terra grazas á axuda da Deputación. Serán uns intres. Repasamos outras novas destacables da provincia en titulares e comezamos. Mariñaos e monfortinos volverán a sair este sábado á rúa en protesta da Enxerencia única provincial que o Sergas creará en Lugo e da que pasarán a depender os hospitais da Costa e Monforte. Falan de incumprimento de Feijóo e desmantelamento da sanidade pública comarcal. Os retos do sector lácteo foron obxecto de debate na xornada informativa celebrada na Deputación. Falamos do futuro inmediato con gandeiros e técnicos. Lugo foi escenario da rodaxe do novo filme de Ángel de la Cruz Todos os Santos. Alumnos e bolseiros da Escola de Imaxe Son colaboran no proxecto do cineasta coruñés. Ábrese o prazo de inscripción para participar nalgún dos 4 obradoiros da Semana Santa do Centro de Artesanía de Seño. 16 adegueiros da subzona acudiron este ano á Feira do Viño de Chantada, que abre o calendario de festas vinícolas da Ribeira Sacra. En Mondoñedo, na localidade de Pausalido, hai unha familia que leva 3 meses illada a consecuencia dun derrube de terras provocado polas inclemencias meteorolóxicas. A Deputación e o Concello de Mondoñedo dan solución a este problema ante a falta de actuación da Xunta de Galicia, que é a administración competente na materia, segundo establece a Lei de Emerxencias. A Xunta de Goberno do Organismo Provincial aprobou este venres unha liña de financiamento que adianta o municipio 33.000 euros para despexar de xeito inmediato os accesos viarios á localidade. Pasan do único xeito que se pode acceder á localidade de Pausalido, onde este derrube de terras a consecuencia das fortes chuvias ten illada a unha familia desde o 16 de decembro. O presidente provincial e o concelleiro de Servizos de Mondoñedo mantiveron un encontro cos veciños que levan 3 meses padecendo este grave problema. Cada salud é o problema máis gordo ese é o problema máis gordo que podía ocurrir. Ante a falta de recursos municipais e de resposta da Xunta, o Concello dará agora unha solución inmediata a este problema cos 33.000 euros que lle adianta a Deputación. Estes cartos destinaránse a retirar o material acumulado e construir un muro de escolleira. Ao final conseguimos que a Deputación nos resolvera este grave problema que teñen estes veciños e o en non encontrar unha solución por parte da Xunta de Galicia que ten emergencias e creo que era quen lle correspondía solucionar o problema. A Deputación habilita ese mecanismo porque efectivamente ante a ausencia de compromiso por parte de quen era responsable, que era, desde o meu modesto punto de vista, a Xunta de Galicia, porque este problema se generou precisamente por unha situación climatolóxica absolutamente infrecuente que produciu unha situación de emergencia. Durante 3 meses, o Concello dedicou medios persoais e técnicos para atender as necesidades destes veciños. O problema non se solucionou, foron pasando días, temos 2 persoas dedicadas ás 24 horas do día a solucionar o problema que ten esta familia. Por outra banda, os 2 responsables, acompañados de técnicos, visitaron a zona na que se habilitará un espazo detrás dos xulgados para dar resposta temporal ao peche do aparcadero soterrado na Praza de Alcántara. Ao cerrar ese aparcamento, necesitamos facer aquí un aparcamento que nos vai dar bastantes plazas e solucionar bastantes problemas que temos con respecto á zona do casco histórico. Vai ser un acondicionamento blando dun espacio público que hoxe, de forma transitoria, pois se lle vai a dar destino para que se podan reubicar os vehículos en determinados momentos, e salvar un problema que ten este casco histórico que é a presión do automóvil. Os traballos realizaránse cas máquinas e persoal do Parque Móvil da Deputación, seguindo as instruccións dos técnicos municipais. Optimízanse así recursos e afórranse cartos ás arcas locais. Esta semana a Xunta ratificou que a xestión dos hospitais comarcais o da Costa e Monforte pasarán a depender dunha área única dirixida en Lugo. En Monforte fan un chamamento á mobilización deste sábado en protesta pola defensa da autonomía dos hospitais, tal e como se comprometera o presidente galego, o igual que saíron en Burela. Ambos hospitais dan servizo a 120.000 usuarios, traballo a máis de 1.000 profesionais e sitúanse a case 100 kilómetros do ULA en Lugo. Falamos con veciños e sanitarios que nos explican as súas reaccións.
Era temido. O silencio da Xunta presaxaba o que veu a confirmar o propio Feijóo. Nin a Mariña nin Monforte terán unha área de xestión integrada propia, o que significa que ambos hospitais dependerán de Lugo. A noticia caeu como un xarrón de auga fría na comarca monfortina. Entonces, ¿cómo nos sentimos? Engañados, traicionados e moi defraudados, lógicamente. Botan a vista atrás e lembran a palabra do presidente galego tras a multitudinaria manifestación do 2010 en defensa da autonomía sanitaria, a maior que se viviu nunca na comarca. Nos asegurou de todas as maneiras e por 3 veces dixo que non íbamos a depender de Lugo. Pero que vai a supor depender de Lugo? Os sanitarios o teñen claro. Se van a perder servicios, vamos a pasar a depender de Lugo e entón, lóxicamente, o prioritario vai ser o Hospital de Lugo e en segundo plano vai quedar o Hospital de Monforte. Isto non vai ser ni en un ano ni en dous, pero isto vai ir pouco a pouco e vai ir quedando como se fora pois un hospital de unha comarca onde a población está super envellecida. Entón, bueno, isto vai ser como un tipo ambulatorio. Conlevaría, por tanto, a ter que desplazarse unha hora á capital para recibir atención sanitaria e o gasto que iso suporía. Eu se tiver que ir a Lugo, quen me paga a mí os gastos todos? Un rexeitamento ao que se unen tamén diversos sectores económicos da zona. Entón, a reducir servizos, está claro que se vai ir familias enteiras, se van a ir de Monforte, claro, donde os denominen, e claro, a hostelería vai perder. Isto é sangrante, non se pode permitir seguir perdendo servicios, seguir perdendo especialidades, logo isto é un retroceso. Un retroceso que pensan será o primeiro paso hacia a privatización da sanidade. Temos exemplos vos para mirarnos. Isto foi o mesmo proceso que se fixo en Madrid. A Xunta podería dar luz verde ao decreto de inmediato, pero saben que ata que ese día chegue aínda hai esperanza. Sexa como fose, as movilizacións non pararán, ao contrario. Defendamos a sanidade pública. Este sábado sigue en pé a convocada en Monforte, a que se unirán mariñaus e profesionais dos dous hospitais. Os profesionais creo que debemos de estar todos. Esperan unha participación aínda máis masiva a de hai 2 anos. A nova proposta de reforma da PAC e os cambios necesarios para o desenvolvemento económico das explotacións de leite foron asuntos abordados por profesionais do sector na xornada informativa celebrada este venres no Pazo de San Marcos. A iniciativa incluíu unha visita á granxa Galloso Castro, onde os participantes coñeceron as vantaxes que ofrece o primeiro centro de recría de gando vacún público que a Deputación construe para forrar cartos aos gandeiros da provincia. Adecuar o prezo do leite aos custes de produción é o gran reto do sector. Neste momento, o leite en orixe págase a 32,65 céntimos o litro. A subida é dunhos céntimos, prácticamente hasta agora repercute moi pouco na melloría do sector. Un alivio sempre é, pero é moi pouco. A suba experimentada atenúa, pero non resolve a falta de liquidez das explotacións. Os costes de produción ainda siguen sendo superiores ao precio do leite no mercado. Como subiron os concentrados, subiron os costes de produción todos, se vai a notar moi pouco. De feito, se queixan os fabricantes de fertilizantes que este ano que non hai ventas, porque por un lado o tempo e por outro lado a situación que está moi mal. A comezos de abril, coa entrada en vigor dos contratos lácteos obrigatorios, a situación podería mellorar. Sí, o tema dos contratos, de alguma maneira, virá a dar un pouco de estabilidade ao sector, pero, bueno, os contratos veñen acompañados de un precio de referencia, de un precio que cubra os costes de produción. Se os contratos simplemente se pon aí un precio que lle dá a industria que quere poñer a industria, van a ser simplemente papel mollados. Os cambios precisos para impulsar o sector lácteo foron obxecto de debate na xornada informativa que organizou a Deputación. Ahora mesmo o que está pasando é que a industria impón o seu contrato, impón o seu precio, e nós o que pretendemos é que, de alguna maneira, sentarnos coa industria, pero en igualdade de condicións, e se non chegamos a un acordo, que haxa un terceiro, un mediador, igual que estamos vendo noutros sectores, que digamos que poida facer que haxa unha negociación real. Lugo concentra o 40% das explotacións lácteas de Galicia.
Temos unha nova PAC aí encima da mesa, co cal temos que darlle terra ou tratar de darlle terra a explotacións e que sigan tendo e mantendo as axudas que viñenos tendo no sector lácteo porque son básicas. A institución luguesa impulsou esta xornada informativa dentro do programa Lugo 2, financiado nun 80% pola Unión Europea, tendo en conta a importancia do sector na provincia. O sector primario é precisamente o gran protagonista do novo programa de emprego da Deputación Fórmate en Verde, que arranca a vindeira semana con 4 cursos e 80 participantes. A primeira das accións sobre xestión forestal sostible comezará o luns en Viveiro. Os seguintes serán sobre vacún maior ecolóxico na Granxa Galloso Castro e agricultura ecolóxica en Monforte. O proxecto conta cun mínimo de 900 plazas e os interesados aínda poden inscribirse a través da páxina web da Deputación. Os participantes recibirán formación gratuita, prácticas reais nunha explotación consolidada e asesoramento técnico especializado para crear, reconverter ou diversificar a súa empresa. Fórmate en Verde está incluído no programa Lugo 2 e financiado nun 80% con fondos europeos. O vino ecolóxico estivo tamén presente na Feira de Chantada, que este ano celebrou a súa 31ª edición. A cita acudiron 16 adegueiros, 4 máis que no 2012. As intensas choivas non impediron que miles de persoas se achegaran á vila durante toda a fin de semana. Dende os Peares veño co godello deste ano, da última colleita. Ata Mourelos. É un viño con moito terruño. Pasando polo Pincelo e o seu viño ecolóxico, sequeiras, líncora e pesqueiras, na Feira de Chantada atopamos caldos de toda a subzona da Ribeira Sacra. A uva de produción ecolóxica, pois lóxicamente non leva nin herbicidas na terra, nin fungicidas fuertes, nin sulfatos sistémicos, leva un tratamento moito máis non tan agresivo como os outros. Os nosos caldos son especificamente tinto mencía e godello blanco, que é un dos máis representativos desta subzona da Ribeira Sacra, que é Chantada. A Adega Toalde achegouse este ano por primeira vez a cita que abre o calendario de feiras vinícolas da Ribeira Sacra. As diferencias dos viños veñen marcadas pola orientación, polo tipo de solo, incluso pola viticultura que se entende en cada parroquia. Cada un ten o seu perfil aromático, uns cunha estrutura diferente, outros con máis ou menos acidez, depende un poquinho da zona, o tipo de suelo, e forma parte da diversidade que hai aquí neste concello. Todos eles refrendados polo Consello Regulador da Denominación de Orixe. Son afrutados, que son suaves, pero ao mesmo tempo con personalidade, con criterio, que é o que demanda o público tanto a nivel galego, a nivel nacional e incluso a nivel internacional. Somos de Pontevedra e Poio e somos sobre 20. Estamos aquí disfrutando un pouco deste viño bo e destes manxares da terra, como é o pulpo. Pois eu non conocía os viños desta zona e a verdad que están moi bons. A colleita deste ano tampouco defraudou os veteranos. É unha cosecha fenomenal, porque veo o tempo moi bo, moi boa recollida, e realmente aquí sabemos tratar o viño. Veño todos os anos desde orden de beber o viño. Auga que non mestura ben co viño non impediu, sin embargo, que a Feira de Chantada superase os 31 anos con éxito. O cineasta coruñés Ángel de la Cruz voltou a Lugo para a rodaxe no seu novo telefilm Todos os Santos, para o que conta co apoio da Fundación TIC. Alumnos da Escola de Imaxe Son participaron na rodaxe das tomas que tiveron lugar en varias localizacións da cidade. Ademais, na realización e produción da película están a colaborar 4 titulados do centro. Estivemos con eles durante a grabación de algunhas secuencias. Productor executivo, director artístico e actor. O gañador de 3 Goyas entregouse por enteiro a Todos os Santos, o seu novo telefilm. Outras veces que dirijo, en este caso está dirigiendo Chema Gajino, que es el director, pues decidí recuperar ese oficio de la dirección artística con el que había empezado. O Pazo de San Marcos mudou nun prato de cine para a rodaxe dunha historia escrita en clave de comedia. Que no es original mío, es un guión de José Antonio Pastor, que en su día quedó finalista del tercer premio de Pilar Miró de películas para televisión, que convoca la Academia de Televisión. Yo lo leí y me encantó y dije, oye, ¿por qué no lo hacemos aquí en Galicia? Y empezamos a trabajar en ello y hasta hoy. Yo hago de una monja
conoce de pequeña, que está en el cine con su madre. Esto es un flashback, una especie de recuerdo de la protagonista. No puedo leer mucho más porque forma parte un poco de la sorpresa final de la película. Do equipo forman parte bolseiros da Fundación TIC e mesmo alumnos como figurantes. No es la primera experiencia que tenemos con ellos, ya es la segunda película que ruedo en la provincia de Lugo y con la colaboración de la Fundación TIC. Y estoy encantado con los alumnos en los puestos en los que están. Profesionales pues, muy contrastados y muy buenos y siempre estás aprendiendo algo. Unha práctica real, estamos de figurantes nunha película e bueno, a posibilidade de ver traballar a esa xente dunha maneira tan profesional. Es como un paso máis hacia lo que vamos a hacer al acabar. A de San Marcos non foi a única localización da rodaxe deste venres. No telefilme que veremos na canle autonómica, Lugo terá un oco que aínda non é momento de desvelar. É unha cita, o 29 e 30 de marzo en Burela temos esa cita coa música, nesta ocasión coa música underground. Celébrase a terceira edición do Aversión Fest, un festival de música independente onde se darán cita 23 bandas nacionais e internacionais do underground. Será no pabillón dos institutos de Burela, non poden faltar. Isma e Lorenzo son uns apaixoados da música underground. Fai xa 3 anos que crearon a Aversión Festival, un festival de música independente que ten como premisa a promoción da música desde a súa base. Digamos que son grupos que están empezando, bandas revelación, se lle quere chamar, xente que non é profesional, pero que igualmente en general hai un nivel bastante potente en este tipo de bandas. Este ano o cartel componse de 23 bandas procedentes de todas as provincias galegas, do resto de España, Portugal e incluso unha francesa. E hai novidades. Habrá montado un recinto, habrá un mercadillo dentro, temos actividades pola tarde o sábado tamén, habrá unha zona de albergue para a xente que se quere quedar a dormir, e bueno, un pouco vamos a intentar montar unha especie de campamento underground, non sei moi ben como chamarlle, e eso, 48 horas que para dalo todo e para non olvidar nunca. O Aversión Festival conta co patrocinio da Deputación de Lugo e a Fundación TIC, entre outros. Os alumnos da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC colaboraron na montaxe da escenografía da obra Animaliños da 19ª Mostra de Teatro Clásico de Lugo que se celebrou no Gustavo Freire estes días pasados. A actividade marcouse dentro do módulo de rexiduría de espectáculos do ciclo de realización da EIS. Previamente, a directora da obra, Paloma Lugilde, explicou aos alumnos do ciclo de realización como se deseña unha escenografía para teatro e as dificultades e dúbidas propias dunha montaxe escenográfica. Este domingo, día 17, celébrase a festa do queixo de friole Pandousá, que este ano alcanza xa a edición número 21. O queixo de friole está incluído dentro da denominación de orixe Arzúa Ulloa e está feito de xeito artesanal con leite de vaca. Ao longo do día poderase degustar e mercar queixo, pan de usa e outros produtos galegos nalgún dos postos que se instalarán nunha carpa situada no centro do pobo. Todo está a punto para celebrar a Semana Santa lucense. A cantante Noemí Mazoi será encargada de ler o pregón deste ano, hoxe venres no Círculo das Artes 8:30. Ademais das tradicionais procesións como a da Borriquiña, a da Virxe da Esperanza, o Desencravo, as Caladiñas ou o Santo Enterro, entre outras, este ano hai novidades na Semana da Paixón. Por primeira vez organizaránse as primeiras xornadas de formación para cofrades que se desenvolverán o xoves 21 e nas que intervirá como poñente o prelado. Outra das novidades será un concerto de bandas de música de Semana Santa, aínda que a data está aínda por confirmar. O Ar de Lucus celebrarase este ano os días 14, 15 e 16 de xuño e xa temos o cartel anunciador desta 12ª edición. A obra seleccionada polo xurado presentouse co lema Ar de Dous e o seu autor é Rubén Alejandro Lucas García. O xurado fallou entre os 48 traballos que se presentaron ao concurso convocado polo Concello. O gañador recibirá un premio valorado en 1.000 euros. Os traballos presentados estarán expostos na Casa da Xuventude. A Deputación de Lugo conmemora un ano máis os Días Internacionais da Árbore da Auga tras o éxito acadado coa convocatoria do pasado ano. Case 10.000 rapaces de 96 centros escolares lucenses e máis de 1.300 mestres participarán en diversas actividades que se desenvolverán de xeito simultáneo en toda a provincia entre os días 21 e 22 de marzo. Entre as actividades que realizarán están a lectura simultánea do libro de contos Viaxes polos ríos e árbores dos Ancares e a plantación de 100 bidueiros no entorno de todos os colegios.
Os centros que decidiron sumarse á proposta recibirán de xeito gratuito un libro por alumno e un árbore para celebrar estas actividades que están financiadas con fondos propios da Deputación. Os rapaces poderán elixir mediante sorteo un nome proposto por eles mesmos para a súa árbore. Xa está en marcha unha nova edición dos obradoiros infantís de Semana Santa que se celebrarán do 25 e 27 de marzo no Centro de Artesanía e Deseño. Trátase de 3 obradoiros con 15 prazas cada un dirixidos a 45 nenos de entre 5 e 15 anos, onde aprenderán a ilustrar as súas propias historias, construir instrumentos musicais ou tornear madeira. Ter os nenos entretidos e que aprendan cousas útiles mentres tanto non é tan difícil. O Central volve convocar os seus obradoiros infantís da artesanía de Semana Santa. Serán do 25 e 27 de marzo e poderán asistir 45 rapaces de entre 5 a 15 anos. O primeiro un obradoiro contando un conto con imaxes, que está pensado para nenos de 5 e 8 anos. O segundo obradoiro sería unha caixa de música, unha zanfona, van a construir eles mesmos. Está pensado para nenos de 5 a 8 anos. O terceiro obradoiro que é traballando a madeira para rapaces de 11 a 15 anos e que o que pretendemos aquí é achegalos ao que eran artesanía tradicional. Como novidade deste ano, o día 27, todos os nenos participarán nunha charla obradoiro onde a artista Noemí López, que actualmente expón no Central, ensinaralles a linguaxe da ilustración de libros infantís e xuvenís. O prazo de inscripción estará aberto ata o vindeiro día 20 de marzo no Rexistro Xeral da Deputación. As inscripcións faránse por rigorosa orde de entrada, aínda que terán preferencia aqueles rapaces cuxos proxenitores traballen. E así terminamos hoxe, facémolo cunha actividade moi especial, unha danza protagonizada por mulleres lucenses diante do Concello e que se celebrou con motivo do Día Internacional da Muller Traballadora pasado 8 de marzo. Con elas quedan, lembrem que voltamos a vindeira semana con máis novas da provincia. Adeus.